vou falar un pouco dos datos que nos recollemos día a día traballando. Eses datos o que fixemos foi, para esta charla, enlazalos cas novas tecnoloxías dos gandeiros, o sea, o robo de ordeño, o arrimador de comida e a rebodeira sincronizada, o sea, programada. E entón, aí o que fixen é, con todos os datos que nós temos, por exemplo, no robó, collemos as granxas que temos, todas as que levamos, que os nosos clientes teñen robo de ordeño, do ano, eso sí, do ano 2017, collín, porque no 2018 sí que habería máis, pero só para coller un ano, collemos o 2017. Enlazar as incidencias que nos apuntamos nesa granxa durante todo ese ano para ver se hai moitas ou poucas, e enlazalas con todas as outras, para comparalas. E pois co arrimador de comida, o mesmo, aí collemos, collémolas todas tamén, as que temos con arrimador, eso sí, non collín as que teñen arrimador e robó, porque os datos podían ser moi parexos. Entón collemos os que nada máis teñen arrimador, sin ter robó. Temos aí unha sorpresa, porque contábamos con os resultados e van a dar a outros, pero bueno, a cousa queda aí tamén para que a xente se anime a vir. E penso que é importante que veñan, nos agradeceremos un montón, además de estar ali.